última sesión do Foro Empresarial Lácteo, pois bueno, José Manuel abriu facendo unha presentación moi acertada da situación da produción de leite en Galicia e anunciamos que íbamos a debullar un pouco os 100 voces do agro. Bo día, José Manuel. Hola, José Manuel. Bos días. Bos días a todos. Bueno, oye, podríamos decir, vamos, utilizando una frase así, un tópico, Galicia es la leche, ¿no? Porque supón aporta o 1,23 do PIB e despois que é a 9ª rexión de Europa, pero escalando, vamos, a piques de pasar a 8ª, que é Normandía, ¿no? Sí, efectivamente, o sector lácteo é un sector estratégico do rural de Galicia, é un sector que aporta, como ben dis, pois, 1,23% do Produto Interior Bruto da nosa comunidade. Eso comparado con outros sectores, José Manuel, digo, para ter referencias, ti como sí, por exemplo, pois, co sector... Sí, efectivamente, podémoslo comparar, por exemplo, co sector forestal, que é 1,7% do PIB, da cadea forestal madeira, non? Con todo o proceso de fabricación, transformación da madeira estaría 1,7, pero é certo que aquí, por exemplo, o que non se ten en conta pois son as externalidades negativas que ten, por exemplo, o sector forestal, que ten os custes de apagar incendios, prevención, etcétera, non? Mentres que o sector lácteo aporta ese 1,23%, pero o impacto real na economía galega é moi superior a esta cifra pola forte concatenación con outras ramas de actividade. E, ademais, de ser estratégico pola súa aportación á riqueza económica de Galicia, é estratégico tamén polo sostenimento económico, ambiental e social de moitas comarcas de Galicia, non? É por a preservación desa paisaxe característica da nosa comunidade en mosaico agroforestal e por o papel fundamental que tamén desenvolve no aspecto da prevención de incendios forestais. Decías, bueno, que estamos a piques de, o sea, 9ª rexión de leite, 42% do leite de España, non? Efectivamente, Galicia está crecendo en produción. No ano 2024, con respecto ao 2023, creciu un 2,33%, pero desde hai 10 anos creciu por encima do 21%, 600.000 toneladas. Estamos escalando posicións a nivel europeo. Pasamos a unha rexión Alemanha pois o ano pasado, e no próximo ano ou no seguinte pois imos superar tamén a rexión francesa Normandía, colocándonos como a 8ª rexión produtora. Galicia, ademais, é a responsable do crecemento das entregas de leite en España. No ano 2024 pois é responsable do crecemento do 71% do aumento das entregas en España, non? Que é un sector moi profesionalizado, altamente tecnificado, e que está facendo ben o seu traballo. Hai, sin embargo, hai algún punto débil que ti apuntabas na túa intervención. En estas rexións de Europa hai, en bastantes delas, hai diversidade estratégica en canto ao plantexamento, non? Aquí sigue pesando moito o leite líquido. Sí, efectivamente, temos unha industria láctea que está orientada hacia derivados lácteos de pouco valor engadido, principalmente, como ben dis, o que predomina o leite líquido, e a diversidade estratégica que faz referencia e que se aprecia claramente en Europa é que aquelas rexións que tradicionalmente están especializadas en produtos de valor engadido pois teñen un estancamento ou un lixeiro crecemento da produción, mentres que aquelas outras rexións que apostan por produtos menos industrializados de menor valor engadido están apostando claramente por volumen, como é, por exemplo, Irlanda, como é, por exemplo, Lombardía en Italia, como é, por exemplo, as rexións polacas e tamén Galicia, que están crecendo moito, non? Que a mellor igual habería que cambiar, había que afrontar algo aí, ou como... Sí, temos que avanzar. Temos, digamos que, con carácter xeral, temos un sector produtor moi eficiente, pero temos aínda unha debilidade industrial en Galicia, a pesar dos investimentos que se fixeron importantes na nosa comunidade, que leva que se no 2018 industrializáramos aquí en Galicia só o 51,7% do leite que se producía. Na actualidade, quero dicir, no ano 2023, que son os últimos datos estadísticos dos que dispoñemos, transformábase en Galicia xa o 64%. Estamos cambiando un pouco o mix de produtos que elaboramos en Galicia, estamos na boa dirección, pero temos que seguir avanzando en transformación industrial cara a produtos de maior valor engadido e que esos produtos, lóxicamente, se
transformen en Galicia para que ese valor engadido quede na nosa comunidade a través de riqueza e contribución ao PIB e xeración de empleo na nosa comunidade. José Manuel, se poñemos o retrovisor fixándonos en 2015, non? Ti como estudioso do sector lácteo, desde aí, desde a Fundación Juana de Vega, pois coordinaste desos traballos de plan estratégico para a dinamización estrategia para a dinamización do sector lácteo. Si poñemos o retrovisor nos trasladamos a 2015, desaparición das cotas. Era un momento de incertidume, non? Que pasou aí? Sí, efectivamente, era un momento de incertidume, pero o que se disparou foi a produción e Galicia foi a comunidade que máis creciu de toda España en incremento da produción sin ningunha dúbida, non? Pois en certa medida pois as cuotas lácteas o que estaban era restringindo o desenvolvemento do sector en Europa, non? Houve unha transformación profunda desde ese momento, houve un incremento do tamaño das explotacións, reducíronse o número de explotacións, quedan as máis profesionais cada vez son máis grandes, é un dato que si dei este día que participei no foro, non? Pois era que por exemplo, no 19, que era o dato que tiña ali, non? As explotacións que producían máis de 1 millón de litros representaban en Galicia o 7%, producían o 35% do leite, hoxe xa representan o 14% e producen o 51% do leite, non? Hai un proceso de intensificación productiva que está continuando e cada vez é un sector máis profesionalizado, máis dinámico e máis tecnificado. Dabas un dato tamén que hubo nestes anos unha transformación silenciosa e despois rompías unha media verdad, ¿no? Que cada día abandonan 330 ganaderías ou non sei cuántas, ¿no? Cada día non. Cada ano, sí, exactamente, no, sería la debacle, que cada ano abandonan tal. Ti matizabas eso, decir, no, eso, sí, hai abandonos, pero hai cambio de NIF. No, hai, cando se fai eses estudos, non, son gandarías que deixan de entregar leite. Son NIFs ou CIFs que deixan de entregar leite, pero neses procesos de concentración, pois hai 3 ganaderías que de repente pasan a ser unha, porque montan unha sociedade, e daquela hai 3 ganaderías que deixan de entregar leite, e daquela parece que pecharon, e dase de alta unha nova, porque aparece con CIF novo, non, esa que antes tiña 3. Por lo tanto, non hai que facer unha lectura de que desaparece todo. É certo que moitas pechan, e as que pechan son as que están por debaixo de 250 toneladas de produción anual e non teñen sucesión no ámbito familiar, non teñen a dimensión adecuada e ademais os últimos anos non tiveron facendo investimentos para continuar. Ese é o perfil da explotación que pecha, pero non as outras. As outras o que se está vendo é claramente que hai un redimensionamento das explotacións. E depois dabas o dato tamén de, incremento da productividade por vaca, non? Efectivamente, decía que o aumento da produción por explotación viña derivado de 2 cuestións. Por un lado, do aumento do número de vacas por explotación, está incrementándose, por tanto, o tamaño medio da explotación de maneira significativa, e despois tamén do aumento da produción media por vaca, dunha mellor xestión da alimentación, da xenética, etc., na que os gandeiros galegos están facendo esforzos importantes. Estamos xa nunha produción na media española en canto a produción media por vaca. Lonxe aínda de comunidades autónomas que teñen que son moito máis intensivas productivamente, como pode ser Castela León e como pode ser Cataluña, pero estamos moi ben posicionados e seguimos avanzando nesa liña. Samuel, quédanme 2 cuestións, non queremos robarte moito tempo, 2 cuestións. Unha, falase sempre dos prezos, e despois, discrepancias entre productores e industria. A veces o discurso é, de desconfianza, non sei que me van a tal, non sei que. Bueno, ti dabas 2 datos, decías que os prezos en 2023 tanto para uns e 2024 para outros. Explícanos isto. Sí, o ano 2023 é o que sinalaba basicamente que foi un ano extraordinario para as gandarías galegas e españolas en xeral, non? Tiveron uns precios moi altos, un precio medio ponderado altísimo, e os costes de produción foronse moderando. Logo, tiveron unhas marxes amplias, fixeron, moita caixa, digamos, non?
Que acontece no 2024? No 2024 o precio medio ponderado pagado ao produtor disminuiu un 16%, é dicir, 8,5 céntimos en litro, e os costes de produción estimamos que se reduciron en 4 céntimos. Non? Logo, no ano 2024, que hai é un estreitamento de marxes para os produtores, pero siguen gañando diñeiro, o precio que reciben polo leite sigue por encima dos custos de produción. E que pasa en relación á industria, que é o outro elo da cadea de valor que analizábamos o outro día, non? Que é que os precios nos lineales de distribución están estables, a industria está pagando un 16,20% menos polo aprovisionamento, pola compra de leite aos produtores, logo está facendo unha ampliación de marxes notable, un aumento da rendibilidade, non? Por eso decía que o ano 2023 foi extraordinario para as ganderías, o 2024 sigue sendo un moi bo ano para as ganderías, pero é excepcionalmente bo para a industria láctea na nosa comunidade e en España en xeral. Oye, y por último, José Manuel, que estamos, decías, que estamos en un buen momento, acabas de ratificarlo con estas apreciacións. Sin embargo, hai unha serie de retos, ¿no?, para seguir traballando na boa dirección. Na boa dirección, efectivamente, sempre quedan retos que afrontar, non? Pois eu diría que no aspecto da produción, do que se refire ás granxas, pois hai un reto importantísimo, non? Que se comentaba neste foro, que era o do relevo xeracional, non? E aí o que se reclamaba por a Consellería de Medio Rural era a posta en marcha efectiva do Banco de Explotacións, contemplado na Lei de Recuperación da Terra Agraria, para evitar a perda de investimento productivo no rural de Galicia. Non podemos permitirnos que se perda ese investimento productivo que, ademais, en algúns casos recibiron subvencións, diñeiro público, nos últimos anos antes do peche, non? Outro reto importante aí é facer fronte á falta de man de obra cualificada para as explotacións, donde decíamos que centros como a EFA Fonteboa xogaba un papel relevante para garantizar esa man de obra cualificada para o futuro e para a viabilidade das explotacións. Despois tamén outro reto no ámbito productivo para diminuir a dependencia e a volatilidade da compra de materias primas para a alimentación animal, pois sería o do aumento da base territorial das explotacións. E unha vez máis a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia debe xogar un papel importante cos polígonos agroforestais e tamén coa modalidade das concentracións parcelarias, non? Falábamos tamén de mellorar a profesionalización e a visión empresarial e a capacidade de xestión dos titulares das explotacións, tanto a hora de tomar decisións de investimento como no que se refire á xestión operativa das explotacións, e avanzar nas cuestións relativas á sostenibilidade e o benestar animal. Pero, sobre todo, eu decía que os deberes están aínda máis tamén no eido industrial, non? Que é seguir aumentando a nosa capacidade industrial e de transformación de leite en Galicia, derivar cara a produtos lácteos de maior valor engadido, conectados na medida posible cos mercados internacionais e, sobre todo, para garantir a sostenibilidade e a viabilidade futura do sector, garantizar un adecuado equilibrio e reparto de valor ao longo dos diferentes elos da cadea do sector lácteo, non? Entre produtores, industria e distribución. Un resumen perfecto, o sea que estamos no bo camiño, polo menos sabemos o que queremos, e eu creo que polo que se viu en as 3 sesións do Foro Empresarial Lácteo, que hai boa vontade, o que pasa que, en fin, hai que ir dando pasos, ¿no? Por parte de todos os actores implicados, o sea, desde la administración, os productores, todos os que asistiron a todas as sesións, son un pouco a vanguardia, xente que quer facer xestión de empresa, e despois, la industria sabe que hai unha relación de interdependencia, ¿no? E creo que cada vez non hai gandeiros, non hai industria. Non hai industria, ¿no? E despois tamén a distribución, o sea, ti tiveches que marchar pola tarde, pero estiveron ali representantes da distribución que falaron con claridade un pouco de cal era a súa estrategia, ¿no? Parece ser que isto de o leite como produto reclamo, banalización, etcétera, eso parece ser que é historia, ¿no? Eles polo menos los hai. Eu creo que sí. Ali presentes decían, mira, nosotros polo menos non o facemos así, ¿no? O sea, non sei, foi moi positivo. Eu creo que sí, que situación de precios baixos non se esperan a curto plazo no mercado do leite, ¿no? Moi ben.
Vale, bueno, José Manuel, pues nada, quédanos moito camiño. Vos, o sea, desde Juana de Vega como entidade que traballades en pro do rural, outros que estamos en diferentes ámbitos e complementarios, ámbitos da formación e tal, todos estamos no mesmo barco, e desde aquí, de Voces do Agro, pues tamén se fai unha labor importante de dar importancia a estes temas, non? Pues nada, moitas gracias por participar, primeiro, no Foro Empresarial Lácteo, e segundo, por atendernos hoxe aquí en Voces do Agro. Nada, moitas gracias a vos por contar comigo para participar neste foro, pois que está convertindo pois nun punto de encontro de referencia para o sector lácteo en Galicia. Pois seguiremos. Noraboa. Veña, gracias José Manuel. Hasta logo. Pronto. Chao, chao. Hasta logo.